O PSOE de Ribeira avanza no proceso de constitución da futura executiva local. Estará coordinado pola nova xestora presidida por Jesús Díaz Fornas, que conta cunha ampla bagaxe política. Ademais, o alcalde de Noia exerceu como deputado provincial e tamén no Congreso. Xunto a él integran a comisión Juan Jesús Ares, Patricia Lojo, Gema Fernández e José Luis Ruiz. Este equipo será o encargado de supervisar o proceso de elección da nova dirección local, co fin de que poida recuperar a normalidade tras varios anos titelada pola executiva provincial. En aquel ano 22 se tomou esa decisión, a de tutelar a agrupación, e desde ámbitos superiores, como digo, no provincial e do nacional galego, e tamén había implícitos uns temas xudiciais que se entendeu que era ben que se resolveran antes de que a agrupación volvese a ter vida propia. Bueno, pois agora todo aquilo xa rematou, xa se solucionaron os problemas e se aclararon as cuestións que había que aclarar, e agora é cando a agrupación de Ribeira e os seus militantes teñen que volver a tomar rienda da mesma, non? E nós ca constitución desta xestora o que estamos facendo é poñendo en marcha o proceso que vai a rematar con que a agrupación socialista de Ribeira teña a súa propia executiva local, e a partir de aí, pois, eles decidan cal vai a ser o futuro desta agrupación e da súa relación ca veciñanza e da súa proposta política para a veciñanza de Ribeira. O principal obxectivo da futura executiva será o de recuperar unha base sólida e atraer novos militantes de cara ás futuras municipais do próximo ano. Bueno, pois vamos a estar un pouco detrás do proceso de elección dese novo secretario xeral de Ribeira e desa nova executiva local de Ribeira. Non simplemente vamos a vigilar que o proceso se adecue ás normas estatutarias que ten o partido, que o proceso se leve da forma máis cómoda posible e de máis seguridade posible para os militantes de Ribeira, e a partir da elección da nova directiva, pois serán eles xa quen teñan que camiñar solos e quen teñan que dirixirse á veciñanza e poñer en marcha o que destí unha dirección política e unhas propostas para o futuro dese concello, do Concello de Ribeira. Na actualidade, o Grupo Socialista conta con tan só un representante na corporación, o concelleiro Francisco Suárez Puerta, que formaba parte do executivo local ata a moción de censura que desaloxou o tripartito do poder o pasado mes de setembro.